Salvou a vida por cuestión de milímetros. Vendo as imaxes, custa crelo, pero a condutora deste coche pode dicir que sobreviviu ao impacto dun piñeiro de 3.000 kilos. Cando veu que viña o tronco hacia ela, meteuxe no oco entre o axento e o volante. Quedou aí no medio encaixada, por milímetros, non lle tocou a ela, a árbore. Se ven un acompañante, o acompañante xa quedaba no sitio no momento. Foi a propia vítima de tan só 20 anos a que chamou ao 112 dende o interior do coche, pero os veciños da zona escoitaron os berros e rescatárona antes de que chegaran os equipos de emerxencias. Porque ela pateaba moito dentro, sabes? Como estaba. Malia que estaba moi nerviosa, non parecía ferida de gravidade. Leváronna en ambulancia ao Hospital de Pontevedra, onde permanece ingresada. Xa vemos a esta hora que simplemente ten magulladuras leves e non foi nada grave. De feito, ela non se acordaba do que pasou no día de hoxe, non se acordaba de como foi o accidente onte. A estrada permaneceu pechada varias horas para que os operarios retiraran o coche e os restos do piñeiro. Un enorme exemplar que cedeu co vento da borrasca Nils e se desprendeu dun terreo completamente anegado pola chuvia.